Hola, muy buenas tardes, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Todavía no sabemos lo que va a pasar en el Concello de Fene después de que fuera fallida esa moción de censura presentada por el Partido Popular junto a Somos Fene. ¿Qué sucederá en el 2018? ¿Qué dirán los tribunales de esa moción? Todo esto esta tarde se lo preguntamos a su alcalde, Juventino Trigo. Muy buenas tardes y gracias por venir. Hola, muy buena tarde. Después del fallido pleno en el que no se mostraba esa moción de censura, como se encuentra actualmente la situación en el Concello? Ben, pois a situación no Concello ao mellor un pouquiño máis calmada que uns días antes da moción, lóxicamente, non? Agora parece que todos, ou creo que todos empezamos a entender que quen ten que decidir vai ser un tribunal, que é o que vai a ocurrir, e non só ca moción, sino co asunto inicial, que era a condición de tránsfugas ou non tránsfugas, non adscritos, ou dos concelleiros do Partido de Participación Democrática Directa, que se conocen como Somos Fene, non? Entón, aí creo que agora chegamos todos á conclusión, e eu, desde logo, estou enormemente satisfeito de que casi se ve que empezamos todos a ter en conta de que ese tema está nos tribunais e de momento ningún de nós e ningunha das partes é xuiz parte de todo isto, que parece que algúns xa fai un mes xa o tiñan, xa decían cal era a sentencia, bueno, ahora parece que as cousas están máis calmadas, sabemos o que nos toca, os tribunales decidirán, cando se solucione o primeiro asunto, eso solucionará todos os que viñeron detrás, lóxicamente. Cuando se refiere al primer asunto, ¿se refiere a la moción de censura? No, hai antes de presentar a moción de censura, esas medidas cautelares que se lle diron a Somos Fene, en donde o xuzgado lles deu esa medida cautelar, que é a que orixina esta cascada de acontecimentos, non? Entón, bueno, se se resolve eso, todo se vai a resolver sin ningún tipo de problema, e o que non cabe dúbida é que creo que iso temos todos como moi claro, eu xa o dixen en varias ocasións, o momento que a xusticia diga de unha maneira ou de outra, se nos toca pasar a oposición, pasamos a oposición sin ningún problema e pensamos e estamos convencidos que faríamos unha oposición bastante incluso máis responsable da que están facendo hoxe en día, non? Con respecto a esa medida cautelar de la que habla, ¿a qué se refiere? Se decía que no se podría llevar a cabo esa convocatoria, ese pleno, porque no había sido realizada de forma correcta. ¿Qué es lo que sucedía? No, é dicir, no, en principio que son tantos asuntos, se liou tanto a cousa, é dicir, no, en principio solamente o que hai é un recurso feito polo partido bueno, por Somos Fene, por os concelleiros que foron expulsados dese partido, en contra do acto administrativo do propio Concello. Nunca recurriron a expulsión no seu partido, sino ao Concello. Ese recurso é o que, bueno, pois, solicitan unha medida cautelar, que era que de momento, en tanto non se resolva se son non adscritos, se son tránsfugas ou non, pois, mentre non se resolva eso, que lle diran a medida cautelar de poder seguir funcionando como grupo. E esa medida cautelar é a que o xudgado lles deu e a que orixinou a presentación de moción de censura, e, bueno, e todo o que veu detrás, non? Despois, unha vez convocado ese pleno, pois foi cando se presentaron outra serie de recursos, e unha vez suspendido o pleno, pois se presentan outros recursos, pero, bueno, todo isto se solucionará no mesmo momento que o xudgado resolva o primer tema, é dicir, esta xente expulsan do partido, polo tanto, o seu partido os considera tránsfugas. Entón, bueno, pois, se o xudgado considera que eso é así, son tránsfugas, pois se acabou toda esta historia, porque a moción de censura xa non podría nin siquiera prosperar, e se lles dá razón, pois podrá continuar seguramente a moción de censura, coas consecuencias que xa teña. Bueno, pero, por eso digo, de momento vamos a estar traballando, cada un vamos ao noso, e iso o teñen que decidir os tribunais a estas alturas. Por su parte, Somos Fene considera, ha subido en sus redes sociales y dice que ha llegado una notificación judicial de la ejecución forzosa del auto que reconoce los derechos de los ediles de Somos Fene. ¿Usted tiene esa notificación? Esa notificación chegou 15 días despois de que se... O sea, a unha das partes se notificou hoxe e a outra parte se nos notificou casi 10 ou 15 días despois. Correcto. O que ocorre é que esa notificación hai algo moi extraño que parece mentira, que os propios concelleiros de Somos Fene, cando presentan ese incidente, din que teñen reconocidos todos os seus dereitos e, en cambio, piden esa execución
o cal é sorprendente. Nós, falando cos abogados que nos levan ao tema, nos dicían, bueno, pero que si os dereitos xa os teñen, e que si non tuveran os dereitos non poderían presentar a moción de censura. Entón aí hai unha contradición. Lóxicamente, eles desde o primer día se lles reconoceron todos os seus dereitos, siguen tendo dereitos a súa retribución como grupo, teñen dereito ao seu local que teñen a súa disposición, teñen dereito a presentar unha moción de censura, se lles convoca como somos FENE, os seus dereitos están desde o primeiro día. Entón aí hai unha pequena contradición, non sabemos moi ben o que é, pero, bueno, ese incidente está, lóxicamente, se mandou escrito ao xulgado para que o xulgado aclare que é o que falta. De hecho, es que Somos FENE decía que después de todo este bullicio que se produjo en el pleno del pleno del 26 de octubre, volvieron a los juzgados para que mostraran de nuevo esa notificación de que tenían esos derechos y de que todo estaba bien. Sí, o que pasa é que aí o que se está mezclando son dúas cousas. É dicir, con respecto ao primeiro asunto, teñen todos os dereitos, e o que ocorreu no pleno é o que está recurrido ahora mesmo por outro dos partidos que presentou a moción, que é si o escrito que ese día se presentou no propio Concello dirixido á mesa de idade, consideran de si paralizaba ou non paralizaba o pleno. Pero é un escrito distinto, é un asunto completamente distinto e un asunto novo, posterior a todo. Entón, son dous asuntos distintos que eu, do pouco que entendo de todo isto, e o que nos din os letrados, en este caso, que nos están asesorando, din que un asunto non ten que ver co outro, por eso que non se entende moi ben, e se lle pide ao xulgado que o aclare, e o xulgado aclarará, e se teñen todos os seus dereitos, e que se non tuveran os seus dereitos reconocidos, non poderían presentar a moción de censura. ¿Cuándo cree que los tribunales dirán lo que va a suceder? ¿Tardarán? Non teño nin idea, non teño nin idea. Eu, desde logo, pola miña parte, pola parte do goberno e do meu grupo político, o que estamos deseando que sea canto antes, para un lado ou para outro. Pero bueno, esta situación, esta situación, claro, é unha situación complicadísima, así como que se paralizara o pleno e durante uns días tuvo moito rebumbio e agora se tranquilizan as cousas, outras decisións tamén dos xulgados parece que están tranquilizando as cousas. Entón, cando as cousas se resolven, é moito máis fácil traballar. Xa digo, tanto no goberno como na oposición. Que cree que es lo que va a pasar? Non sei. A ver, o sentido común me di que se te expulsan dun partido no que te presentas a unhas eleccións, eres tránsfuga. Pero iso é o que nos di o sentido común e iso é o espírito da lei antitransfugismo. Claro, despois, que se vai interpretar nun xulgado con todos os matices que cada parte presenta? Non o podo nin, vamos, non teño nin idea realmente, non teño nin idea. Pero eu penso que xa non é o trascendente, o que se decida, se decide, se acata, e punto. Tampouco é, a complicación non vai máis alá, é dicir, as consecuencias xurídicas que pode traer isto de cara a outras posibles mocións de censura e que pode revolucionar realmente todo isto. Bueno, pero eso xa son decisións, lóxicamente unha cousa é a política e outra cousa é a xusticia. Ou, bueno, ou debía de ser, cos acontecimentos que estamos vendo estes días, pois xa un pon en dúbida, por desgracia, hasta eso. Pero bueno, a niveles máis pequenos, como pode ser este caso, pois confiamos plenamente, lóxicamente, na xusticia. ¿Se ve toda esta legislatura como alcalde? De momento, o planteamento que hai, se non fora así, pois xa tirarías a toalla, xa deixarías de traballar, e hasta este momento non deixamos de traballar en ningún momento, co cal o obxectivo é acabar a legislatura traballando. Que eso non pode ser así, acabaremos a legislatura na oposición, pero sempre colaborando, intentando que os veciños e as veciñas de FENE teñan a maior comodidade ou que poidan avanzar en todas as cousas que hasta ahora se están facendo no Concello, claro. ¿Cómo describiría ese pleno del 26 de octubre que tanto se ha movido y tanto ha movilizado a la prensa? Bueno, a ver, hai unha cousa que xo dixen unha e mil veces, e me parece sorprendente escoitar algunha declaración de algún dos políticos da oposición que estuvo ali. É dicir, a lección de educación e cidadanía que diron os veciños e veciñas de FENE en ese pleno é digna de admiración, porque en ningún momento se lle interrumpiu a palabra a ninguén, máis que cousas moi puntuais que, visto o que pasa en outras mocións de censura, é sorprendente. Eu creo que para máis están colgados os vídeos nas redes, os vídeos da moción, e calquer persona
que vira calquera outra moción de censura, vamos, pode decir que a xente se comportou dunha forma excelente. Se sentía arropado? Bueno, me imagino, eu realmente me sentín arroupado, me chamou a atención o apoio que houbo de veciños e veciñas, non? Que moitas veces tampouco tes, bueno, pois sabes que sí, que a xente, pero bueno, eu me sentín arroupado, pero bueno, ali había xente de todos os grupos, e nunca, salvo algún caso excepcional, e que en este caso querían defender a oposición, pero bueno, en ningún momento houbo, vamos, ningún tipo de problema. É dicir, tanto o goberno como a oposición entrou no pleno, saiu do pleno, sin que houbera, o sea, sin que ninguén tuvera que decir, oye, aquí, cuidado, non hai problema por ese sentido. ¿Qué es la opinión que se respira de la ciudadanía de Fene? ¿Qué es lo que le comunican los ciudadanos? A ver, a min hai unha cousa que me chocou un pouco, e xa o dixen en algunha ocasión, de xente, e sobre todo xente xa de idade, xente de unha determinada idade, que si por amistade teño contacto, pero que non sei positivamente que non son votantes, como así me expresaron en algunhas ocasións, non? Que non son votantes meus, pero o que me comentaban na rúa ese día, os días seguintes, os primeiros días, era que as eleccións, o alcalde se cambia cada 4 anos. Esa era o que todos decían, que non entendían a que viña isto, e menos faltando o que falta, decían, bueno, non hai que ter prisas, dentro de un ano, dentro de 2 se vai a ver quen vai a estar de alcalde, non rompamos a cabeza con estas cousas. Entonces, bueno, en ese sentido teño que decir que a resposta da ciudadanía, polo menos coa miña persoa, estou moi satisfeito, moi satisfeito. Tal vez toda esta situación tenga que ver algo con la venganza de la salida de Somos Fene del gobierno. Bueno, eso terán que explicarlo os de Somos Fene, lóxicamente, vamos a ser sinceros, lóxicamente eso influe, eso ten que influir, non? Ese despeito de decir, bueno, que a mí me votaron e entón ahora me vou con outro, bueno, eso tamén ao mellor o tiñen que plantear antes de que os votáramos do goberno, coas actitudes que tiveron, e daquela, pues a mellor se seguiría gobernando. Lo pregunto eso porque parece una decisión antagónica el pactar con un gobierno de izquierdas, con el BNG, entre otros, a pasar ahora al otro extremo con el Partido Popular. Sí, lógicamente, a ver, por desgracia, o que se está vendo que en política vale todo, pero eu considero de que, bueno, hai unha serie de límites, por decirlo de alguma maneira, tampouco é que sea, pero hai unha serie de cousas en donde ti te presentas a unhas eleccións e podes cambiar e podes adaptar o teu programa ou a túa forma de facer a situación según se van movendo, non? Pero o que está claro é que xente que en principio en algún momento nos decíamos que cos do bloque sodes moi moderados, que de repente te atopes, porque eran tan de esquerdas que ti te quedabas casi no centro e de repente te atopes con que esa mesma persoa está negociando con un Partido Popular, e para non é un Partido Popular que hoxe está nas circunstancias que está, non só en Fene, sino en outros, en todo o Estado, con 40.000 asuntos encima, con máis de 800 persoas condenadas ou investigadas por corrupción, con todas estas cousas, bueno, e as medidas que está tomando, bueno, pois, polo menos chama a atención, non? Pero por eso, bueno, pois, esa conclusión que me estaba trasladando, pois é unha conclusión que está na rúa e está, pero bueno, xa digo, ese é un problema que ten que solucionar Somos Fene, nosotros aí non vamos a entrar. Seguimos hablando de temas judiciales. De hecho, la Fiscalía archivaba la denuncia que el Partido Popular hacía contra usted. ¿Tenía miedo de lo que pudiera salir de aí? No, realmente non. Vamos a ver, hai unha cousa que está clarísima, e o dixen o día que fun ao xulgado a presentar a documentación que me pidira o fiscal, é dicir, si utilizar o sentido común nun goberno municipal ou en calquera área da vida, vamos a ver, xa non estamos falando só de política, utilizar o sentido común, aforrarlle miles e miles de euros ao Concello e aos veciños de Fene, dar formación aos traballadores do Concello, ou como outro caso, cubrir postos urxentes e inaplazables, como era o caso tamén do policía local. Si eso todo, aforrando miles e miles de euros ao Concello, como digo eu, pois fora delito, pois me vou para a miña casa tan tranquilo. É dicir, porque ao mellor é o que está pasando en política, que estas cousas poden chegar a ser delitos e roubar como se rouba ou financiar un partido con centos de millóns de euros,
é legal. Bueno, pois entonces un casi a veces pensa que está mellor na casa. Eu non, ainda teño esperanza, eu realmente teño esperanza de que as cousas non son así. De feito, bueno, pois a contestación do fiscal non nos vamos a explayar, pero espero que alguén, e en este caso o voceiro do Partido Popular, o señor Gumersindo, se pare a pensar. Desde logo, non vou decir que me pida disculpas, pero desde logo ben sabe que o que fixo, vamos, si todos actuáramos desa forma, podo garantizar de que a Fiscalía estaría colapsada, porque hai cousas con moitísimo máis peso e que estando na oposición non quixeche entrar en ese tema precisamente porque eu son dos que penso que a política se resolve coa política. O Partido Popular o que demostra unha vez tras outra que cando non lle sale ben na política o leva aos tribunais, e se non lle sale ben nos tribunais volvemos, e se fai falta pois falamos e negociamos con tránsfugas para poder acadar unha alcaldía. Bueno, eso son formas de facer e cada un terá que dar explicacións de como actúa. El hecho de que impulsó para esta moción de censura hablaban porque había una situación de desgobierno absoluto y de la existencia de un ejecutivo local cerrado al diálogo. Estas son palabras textuales que decían. ¿Usted qué contestaría a estas declaraciones? O que lle pedín unha e mil veces desde fai un ano e pico. Diálogo e que se fagan aportacións, que se fagan propostas, Non se fixo un ano e pico a oposición, non fixo unha soa proposta a día de hoxe. Cando se lle pide desde un orzamento ata calquer tipo de asunto, calquer ordenanza que se lles poida poñer enriba da mesa, oye, traballamos en isto, facemos isto, subimos aquí, baixamos aquí, esperamos, non, pasa un mes, pasan dous, e cando queres levar algo, che din, non, é que así non o queremos. Bueno, o que lle pedimos é que traballen, que fagan oposición, por suposto que teñen que facer oposición, pero que traballen, e cando hai algunha proposta ou cando eles pensan, porque non todo, en política non todo se lle ocurre o que está gobernando, cando eles teñen unha idea, que a propoñan, se estudia, se mira, eso non se fixo, en un ano e pico non se fixo. Lóxicamente, o que se buscou e o que buscou a oposición en FEN en estes momentos foi únicamente o acoso e derribo á alcaldía sin outra alternativa. Y yo creo que están errados en ese sentido. Vamos a hablar ahora de buenas noticias, ya que el Banco Marisquero de Aspías vuelve a pasar a zona B después de 12 años. Estos son muy buenas noticias, ¿verdad? Lóxicamente que a ría se empece a regenerar e que os bancos empecen a poder dar máis traballo, porque ao fin e ao cabo é máis traballo e máis riqueza para toda a comarca, bueno, sempre son boas noticias. Nos vamos a quedar un pouquiño con esa boa noticia sin analizar moito máis a fondo a ver por que se cambia ou non, porque despois sempre hai interpretacións e cando falas con unha parte ou con outra ves que as cousas non son así. Pero si esto supone que las familias puedan ganarse la vida, más de unas 1000 familias puedan trabajar de ellos, si isto que fai é que podamos xenerar riqueza, bueno, pues vamos, lóxicamente, ten que ser unha boa noticia que temos que acoller todos con Ahora sí que le voy a hablar de otra noticia que seguro que no tiene ninguna parte negativa y que solo es parte positiva, y es que este domingo va a tener lugar la 32ª edición del Memorial Adolfo Ross, Volta a Ría. Hay mucha gente ya inscrita. Sí, bueno, pois sí, é unha boa noticia por unha sencilla razón, porque este ano estamos moi orgullosos, o organiza isto se vai rotando polos concellos da Ría, entón este ano nos toca organizalo a FENE, e bueno, a afluencia parece hasta estes días, ata onte tiñamos xa por enriba de 800 persoas inscritas, entre adultos e nenos, 800, casi 850, e lóxicamente, bueno, pois é unha boa noticia, non é unha boa noticia, este ano se recupera, volvemos ao percorrido que había inicial, que era pola estrada, pola Nacional 600, pola Nacional 6, a antigua Pornera, todo eso, volvese a recuperar ese trazado, indo, bueno, saindo dende San Valentín, e con voltas en San Valentín, na parroquia de San Valentín, en Fene, e bueno, ver que hai tanta xente inscrita, bueno, é unha responsabilidade, lóxicamente, pero unha responsabilidade que asumimos con moito orgullo por ver esta proba tan importante, outra vez, ano tras ano, e xa co orixen que tivo en sí, que, bueno, que creo que é algo entrañable cando se fixo por primeira vez, e, bueno, de logo estamos encantados de poder organizala, e xa digo, con toda a xente que é inscrita,
contando que os medios que se están poñendo e a colaboración entre os concellos, lóxicamente, que é fundamental para isto, está sendo total, por lo tanto estamos moi contentos. Pues con esta carrera y con este parte contento de la parte positiva de las cosas que se llevan a cabo, terminamos el programa Espacio Abierto. Juventino, muchísimas gracias por venir esta tarde a Espacio Abierto. Moitas gracias a vos. Y muchísimas gracias a ustedes. Ya saben que nos pueden seguir en nuestra página web www.tvferrol.es, también a través del canal A la Carta en YouTube o en las propias redes sociales. Que tengan una muy buena tarde.